desde visitar sci-fiworld.es en Planeta Cine. Sci-Fi é, ademais dun canle de pago, un lugar na rede deseñada por galegos tolos por este xénero. Así presentan Sci-Fi os seus creadores. En España non había nada que tratara o tema do cinema fantástico, ¿no? Entón o que decimos foi facer a revista dos nosos amores, ¿no? Esa revista que a todos nos gustaría ir ao quiosco e decir, hostia, mira que fotos, tío. Mira que fala desto, fala desto outro. Máis ou menos esos foron os nosos comezos, ¿no? Uns meses despois foi cando o canal Sci-Fi arribou a España. Entón chamáronnos para decirnos que lles gustaba a nosa publicación e que querían que nos fixésemos cargo da súa revista, ¿no? Un momento, tiene movimiento, parece que tiene vida. Temos dende series clásicas de televisión de xénero ata as novedades cinematográficas, pasando polas reseñas dos DVDs que saen no mes, eso na revista, ¿no? Na web, este home pode dicilo máis mellor que eu. Na web temos noticias prácticamente todos os días, novidades sobre o xénero, tanto videoxogos, cómics, películas, DVD, todo o que pase polas nosas mans. Preparing to fire. Shields up, Captain. Captain, our shields. Shields up, Captain. Signal our surrender. Captain? We surrender! Eu penso que hai un rexurdimento, digamos, do tema da ciencia ficción, non? E do que é o xénero fantástico. Houve unha época dourada, por decirlo de alguna maneira, nos 80, e agora de repente hai unha explosión, non? Tanto a nivel de videoxogos como en adaptacións de cómic ou incluso en literatura, non? Dale! ¡Ah! Estou diante de George Romero, Dios mío, de unha man, non? É un pouco un lado moi, moi freak, non? Moi de... non o podes creer. É que non deixamos de ser aficionados, ao fin e ao cabo. Eso é o máis importante, ou non perder a ilusión. Temos os nosos traballos, e isto é moi engadido. Isto sigue sendo unha afición, non? Entón, o vemos como... Ainda que sexa profesional, como se pode entender, é unha parte do noso tempo, non é o noso tempo completo. Todas as persoas que morran durante este estado de cousas, sexa cal sexa a causa, volverán á vida para procurar víctimas humanas, a non ser que se eliminen os seus corpos queimándoos desde un principio.